Os alumnos de Lama das Quendas recibiron información sobre o Centro Superior de Hostelería de Galicia. Dende o centro trasladáronse ata o Lama das Quendas para informar aos rapaces do bacharelato sobre o programa formativo da escola. O Centro Superior de Hostelería de Galicia todos os anos fai unha campaña de captación e información en colexios e institutos de toda España. Entón, os Enchantada, pois fixemos unha presentación aquí no Instituto Lama das Quendas aos alumnos de primeiro e segundo de bacharelato, sobre todo para darlles a información próxima do que é as nosas titulacións en dirección hoteleira e en cociña. Ademais, aquí en Chantada temos varios alumnos que son daqui desta vila e que estudaron precisamente aquí no instituto. Entón, o que pretendemos é darlles información e animalos a que, se realmente lles interesa esta formación, que falen precisamente cos seus veciños, porque eles poden trasladar o que é unha información real sobre como están sendo os seus estudos, non? O centro ofrece dúas titulacións, o Diploma Superior en Xestión Hoteleira e o Certificado de Elaboración e Xestión en Cociña, sempre facendo fincapé nas prácticas, algo que dende o centro se lle dá moita importancia. Hai o Diploma Superior en Xestión Hoteleira, que son 4 anos, cursos de 11 meses, 8 meses no centro, onde alternan unha semana de teoría e unha semana de práctica durante os 2 primeiros anos. Os seguintes son 8 meses de xestión pura e dura de empresas hoteleiras. Ao finalizar cada período lectivo fan 3 meses de prácticas en hotéis en España ou fora de España. Por exemplo, un dos alumnos que estuvo aquí fixo prácticas en destinos en España, pero, por exemplo, ano pasado estuvo en Chequia. Latinoamérica, América Central, países de toda Europa, África, Asia. Digamos que prácticamente en todos os continentes todos os anos temos alumnos. Con toda a crise que nos arrodea, Óscar ten claro que os rapaces teñen que ir en busca do traballo nun ámbito internacional sen descartar ningunha opción. O que teñen que ter claro os profesionais que se forman no noso centro é que o traballo está onde as empresas oferten posibilidades de acceder ao emprego. En o noso caso, estamos falando dun sector internacional. Evidentemente, as cadenas hoteleiras poden ofertar traballo en España, en México, en China, en Túnez, en Inglaterra. O único que tens que fazer é ter unha boa formación, aproveitar o tempo, ter un bon nivel en idiomas e as competencias ir adquirindo a medida que vas pasando os cursos. Evidentemente, tes moitas posibilidades porque todos os anos faz prácticas, as cadenas hoteleiras estánte coñecendo, estánte formando, é a mellor maneira de entrar no mercado laboral. Tú acabas a formación e fixeches 15 meses de prácticas en empresas desde abaixo, como camareiro, como cociñeiro, en aloxamento, en recepción, en departamentos e como xunta de dirección. Entón, tú, cando entras no mercado laboral, sabes traballar. Eso, digamos, que é un plus que teñen os nosos alumnos, e máis que están formados polas propias cadenas hoteleiras porque todos os anos fan prácticas. Unha formación global que dende o Centro Superior de Hostelería se dá aos alumnos para que poidan enfrontarse ao mundo laboral cunha ampla perspectiva e os coñecementos necesarios. Esta é a formación do centro, unha formación onde a filosofía é aprender facendo e saber exactamente o que fai todo o mundo para poder dirixir con perspectiva.